metes? Para, quieta. Que pasa, Rosita? Pero que faz? Para que Que faz? fago? Entrenar para Roland Garros, non te fastidia? Perdón. Vale. Estou intentando cargarme unha mosca que leva 3 horas tocándome os ovarios. Claro. Claro, é que unha mosca nun plató de televisión é algo nunca visto. Ai, xa sei. Sabes que pasa? Voy. Que a semana que ven é mis vaca. Correcto. Sí, é mis vacas. Semana que ven. É que? Pois que chegaron antes as moscas que as vacas, está claro. Vale, si son unha parella así. Sí. Onde estás? Para quieta, que che teño que dar. Quieto, Aí. Galloso, non te movas. Quieto, non te movas. Rosita, Que? pero décheslle. Home, deille en toda a cachola. Non. A mosca, que si lle deches a mosca. Refírese a mosca, sí. A mosca eu casi segura, un 100% seguro de que lle digo. Espera a ver. A ver... Pero como é posible esta mosca ten máis vidas que o correcamiños? Nación que te dai. Oi, debe ser cousa túa, porque a min as moscas nunca se me acercan, xa che digo. Claro, aí ta niña que as moscas van onde hai luces. Que graciosa eres, eh? Simpática. Epa! Pero onde está? Eu creo que cada vez veñen máis. Onde te metes? Rosita, eu creo que estás un pouco paranoica, eh? Paranoica. Ai, quen me dera un borrabo! Para espantala, só non pensedes cousas raras. Estou eu xa de rabo, xa. Como as moscas, as vacas, como as vacas. Mira, Coño, Rosita, pouco eu rabo con penelas. si me aceptas un consello, eu che diría que se non podes co inimigo mellor que te unas a él. Ai, Marcha claro, volando. claro. Vamos a adoptar a todas as moscas. En vez de mis vacas, facemos mis mosca. Mira, por aí vai a candidata a Miss Cojonera 2026. Voute gozar, vas caer como España en cuartos. Onde está? Non a vexo, para quieta. Aí está. Teño a localizada. Está localizada, quietos todos, non vos movades. Védela. Ah, sí. Está xusto no obxectivo da cámara. Desta non te escapas, desgraciada. Rosita, espera. Pobriña, non che dá pena. Pena. Mira que mona. Pena, daba a miña conta corriente a fin de mes. Quítate do medio. 3, 2, 1... Rosita! Estropeache la cámara, Rosita. Pero carguei má mosca, Galloso. Algo, polo menos. Pero non pode ser. Pero mandádeme un exorcista. Isto non é unha mosca, isto é un vampiro. A mosca vive! Chega a fumigadora. A fumigadora, Pero a ver, señora. Rosita. Fumigo casas, fumigo fincas, fumigo... Pero ¿y esto programas de ahora qué? televisión. Pero vai ter razón, Marcos Llorente, que realmente nos están fumigando. Ah, amigo. Ao final vai ser de- Incorpórate. Eu xa veño fumigada da casa, está quieta. Da casa. Ai, quen che dera a ti vir da casa, tío, que ves en directo do son do camiño. Bueno, si é que. É que aquilo está cheo de moscós, estás tri máis microbios, estendas máis, veña. Ala, estende aí. Aí estamos, eso date a volta. Non, Perfecto, aí está, sí, moi ben. Non era necesario isto. Que non era necesario, pero vamos a ver. Ti non sabes o que pasa a semana que ven? Pois non... Mis vaca. Gran Hai que estar acontecemento preparados, mundial, hai que ter un efectivamente, pouco sí. por Mis vacas, favor. sí, pero que ten que ver mis vacas e a fumigación, por favor. Pero vamos a ver. Ti sabes como é que a Xunta de Galicia cada vez que hai vacas polo medio exixen que todo estea perfecto. Pois eles teñen unhas exigencias que nos dixeron que querían que o plató estivera como Boris Izaguirre non. Inmaculado. É que te estou vendo aí Inmaculado. con ese color. Que estivera o plató como Bertín Osborne. Como ver... Como Bertín Osborne. Totalmente esterilizado. Oiches, lástima que non lle acordara hai uns anos que aforraba en paternidades. Pero tranquila, Buah. Rosita. Si aquí o único bicho que hai es ti. Ai, a mosquiña morta, cala a boca. É o único que teño de mosquita
É o peso. Sí, pesada es un pouquiño. Saca do medio, que teño que fumigalo a él. Veña, ponte aí. A ver, eu tamén. Home, por supuesto. Isto é un pouco exagerado, Eu Exagerado. creo que te estás pasando. Ti sabes o tempo que leva Galloso aquí? Leva desde o 92. Ese traxe ten máis microbios que o COVID, e o curro e máis o pelegrín. Ponte aí, abres máis. Por mis vaca o que faga falta. Hombre, por suposto, ponte aí. Ai, dá a volta, dá a volta. Aí, moi ben. Moi ben. A todo isto, con que estás fumigando, tío? Con augardente. Pero o aguardante mata os microbios. Non nos mata, pero a resaca acaba con eles.